1923, o ano en que dous equipos e dúas afeccións deciden unirse para crear algo moito máis grande. O Real Club Celta. 2023, o ano do noso centenario. É o ano no que o celtismo vístese de gala para celebrar os 100 anos. Sí, 100. De alegrías, penas, lendas, retos, victorias, unión, éxitos, desesperación, esperanza, en definitiva, de vida. Moita vida. Do Real Club Celta. Por iso, un ano de celebración que será lembrado durante, posiblemente, outros 100, porque esta é unha celebración de todos e para todos. Para os veteranos, para os primerizos, para os de toda a vida, para todos os afeccionados, os de Vigo, os de toda Galicia e o mundo enteiro. Ata para os que aínda non forman parte da familia celtista. Para eles tamén é o noso centenario. Para todos e todas. Porque este é un ano para celebrar, compartir, axudar, aprender, emocionar, animar, cantar, vivir. Por iso poñémonos guapos e recorremos a un auténtico especialista en festas da nosa terra para crear unha marca para a ocasión, que celebre a vida do noso Celta, que poña ouro ao centenario e que lembre a todos que estamos de celebración. 100 anos para celebrar. 100 anos de afouteza e corazón.